A visión que poidamos ter dun grupo tan coñecido como a Queen ficaría incompleta sen este auténtico himno da música rock. Para ter unha visión completa dun grupo ou persoa, temos que coñecer tamén a súa cara B. Ás veces, como este We Will Rock You, na vida das persoas, os temas máis valiosos e definitorios dunha biografía agóchanse case desapercibidos na súa cara B. Manuel Fraga Iribarne, 15 anos presidente da Xunta, pai da Galiza moderna, presidente fundador do Partido Popular, prócer da democracia española, ten tamén a súa cara B. Camarada Fraga, a vida dun franquista. Yo desde luego nunca me ha importado tomar decisiones que a algunos no les gustaran.